O Centro de Saúde de Rianxo baixo mínimos. Esta semana só 3 dos 8 médicos que hai no plantel estiveron realizando o seu labor, polo que a lista de espera é superior ás 3 semanas. Nova concentración no Centro de Saúde de Rianxo para demandar a necesidade de cubrir as prazas de facultativos. A situación foi extrema esta semana, xa que menos da metade dos médicos que hai na plantilla estiveron no seu posto. Ahora mismo estamos arrastrando unha situación dende fai moitos meses de falta de médicos. Esta semana é especialmente grave, xa que de 8 médicos da plantilla están ahora mismo traballando 3 médicos. Entonces, bueno, a súa situación é moi complicada, están pasando momentos verdadeiramente malos de estrés porque non son capaces de atender a toda a xente que hai que atender e ahora mesmo a situación é crítica. Actualmente hai 2 prazas que están vacantes ou quedarse en cubrir na última posición. Tamén hai varias baixas de longa duración sen reemplazo. Durante o verán hubo varios parches temporales, viñaron algún sustituto MIR, a cubrir así, pois, ou prolongacións de xornada, varios días sueltos, parches. Realmente unha solución definitiva non a temos, non a tivemos e de momento non hai noticias de que a vayamos a ter en tempo breve. E sinala a necesidade de que se incorporen máis médicos ao centro de saúde para poder atender aos pacientes. Porque a situación que está vivindo a población de Rianxo é especialmente grave. É moi grave porque estamos vendo persoas que non teñen cita. O sea, non é que vayan ter unha cita en 15 días ou 3 semanas, que eso xa sería unha situación boa. O sea, ti fíjate a situación que grave é, que eso xa se consideraría unha situación boa. Ahora mesmo teño que falar hoxe de todo o personal administrativo do Centro de Saúde de Rianxo, tanto en horario de mañán como en horario de tarde, que están vivindo esta semana, concretamente viviron situacións realmente críticas. Xa que non poden darlle cita aos pacientes que a solicitan. E entonces, evidentemente, están vivindo xente enfadada, que lles grita, e eles teñen que poñer a cara, son os que están poñendo a cara esta semana e lle teñen que decir á xente que non teñen cita para darlle, que non hai médico e que teñen que cambiar axendas completas de pacientes aos que lle teñen que decir que non hai cita, non hai médico. Nin cita médica, a única opción que lle poden dar é que acudan a urxencias, saturando servicios de urxencias con cousas que terían que ser atendidas en consultas ordinarias. Afirma que é unha situación grave porque o persoal sanitario está se enfrontando a momentos complicados que tamén pode influir na detección de enfermidades. Que un paciente non este consultando co seu médico de atención primaria uns síntomas que está tendo que poden incluso enmascarar pois, un cáncer, por exemplo. O sea, situacións tan graves como eso, porque non teñen acceso a unha atención primaria ordinaria. Polo que fan un chamamento á Administración en forma dunha nova protesta para que se cubran as prazas dispoñibles e as baixas e se poida dar unha atención de calidade aos pacientes do Centro de Saúde de Rianxo que secundaron esta mañá á concentración ás portas do mesmo. Moi crítico isto, vamos, que somos aquí apestados ou que somos en Rianxo. Temos enfermos e non nos consultan, pero en que país vivimos? Isto é o siglo XXI, isto non é o siglo XXI, aquí estamos vivindo peor que nos anos 60. Isto que vivimos, e non estamos na montaña, que Rianxo é aquí un pueblo de costa, un pueblo ao que podría vir calquer médico. É un pueblo que está céntrico, que ten transporte, que está céntrico. Non estamos falando do fin do mundo. É nada, estamos aquí, a xente quere vir ao médico e non tes cita. É nada, deixarémonos morrer na casa, porque outra solución non hai. Malestar compartido entre as persoas usuarias do Centro de Saúde de Rianxo.